Eu non son filóloga galega, nin son mestra de galego, nin nada parecido. Só son unha galego falante máis. E non teño que dar leccións de nada a ninguén, pero hai unha cousa que se di mal moitas veces, que é como xa un hiperenxebrismo que a xente non sabe que está dicindo mal. Penso, e que quería decir por aquí. Ás veces non nos facemos ben porque non o sabemos. Eu mesma cometo mogollón de erros falando galego, pois porque teño unha mistura no cerebro, hai xente coa que falo sempre en castelán, hai xente coa que falo sempre en galego, entón a cabeza non para. Pero vou vos dicir unha cousa que igual moitos non sabedes, é que pobo non é un lugar. Pobo é a xente. O pobo galego. Cando decimos vou ao pobo, eso está maldito. Ti vas á aldea, vale? Ou vas á vila, ou vas a onde sexa. Pero o pobo non se pode utilizar como un sitio, un lugar. Se vas a, pois iso, a ver os teus avós, a aldea, non está bendito pobo, vale? O pobo é un conxunto de xente, que pode ser, pois iso, os habitantes dunha aldea, ou pode ser, pois o referido a todo a poboación dun país, o pobo senegalés, pois é, vale? O digo por eso, porque hai moita xente a que escoito falar galego e que falan moi ben, que penso que non saben este dato. Xa está. Repito, non son quen para dar leccións de galego a ninguén, pero que eu acabo de ver na TVG, que como, joder, tío, que xa é un tema que eu cometo moitos erros, pero moitas veces xa me dou conta eu, cando falo de acabo de dicir isto en castelán, isto penso que é un hiperenxebrismo, porque pensamos que aldea, como é igual que en castelán, non, temos que decir pobo, que é diferente. Pois hai cousas que se din igual que no castelán, e hai cousas que hai moita xente que non din en galego, que sí que teñen unha palabra en galego. Por exemplo, pois moita xente di carretera, pois non, é estrada. Pois igual non lle sae, ou teñen xa ese costume, pois non pasa nada, pero hai xente que pensa que dicindo hiperenxebrismos pois está falando máis galego, e non, é un erro, e xa está. Viva Coruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra.